Pois entramos nese minuto final, xa temos preparada a nosa protagonista e está no punto máis alto deste plató, Vera, dende Ames. Como estás, amiga? Estás nerviosa? Moito. Bueno, pois pensa que todo é mellorar. O do dedo cando foi eso? A semana pasada. Ostra, pois mira, unha semana despois estamos a punto de gañar unha videoconsola. A vida sorríe, non sei. Isto vai a mellor. E é un moi bo premio para que xa amenice un poquinho máis a recuperación. Temos esa videoconsola que o gallá marche para Ames con Vera. Así que o mellor dos desexos, concentración e imos a por todas. Son 60 segundos nos que terás que respostar ata 5 preguntas de 5 temas diferentes. Se acertas 3, a videoconsola é túa. E a ver que che parece o menú, porque eu creo que de alguna que outra sabes bastantes. Preguntaremosche por Polycan, bonecos, típico, K-pop e Nadal. Que sensacións, como ves? Bastante ben. Bastante ben. As que mellores ves cales son? Nadal, bonecos... Nadal e bonecos imos ben. Creo que sí. Bueno, pois imos descubrir que se agocha detrás de cada unha desas casillas. Vera, moitísima sorte. Imos por esa videoconsola, 60 segundos por diante. E tempo, Polycan. Que nome recibe en España o gato laranxa inimigo de Polycan? Non sei, paso. Non é correcto. Bonecos. Como se chama o boneco de neve de Frozen? Olaf. Correcto. Típico. Que peixe é típico da Noiteboa galega? Paso. Paramos o tempo. A de Olaf moi ben, vexo que de Frozen aí vas fina, fina. O inimigo de Polycan, non. Bueno, imos dar un par de voltiñas máis. E peixes e Noiteboa. Vai pensando en algún peixe para ir dicindo logo, vale? Quédanche 42 segundos por diante. Tranquilidade, que imos ben. Ánimo, Vera. Veña, continuamos. Tempo, non é correcto. K-pop. Como se chama o grupo das protagonistas da película Las Guerreras K-pop? Huntrix. É correcto. Nadal. Como se chama o día antes do Nadal? Véspera de noite... Paramos o tempo. Paramos o tempo. Porque non quero que sigan correndo segundos cando motes aí na punta da lingua. Xa sei. Isto entre nós, ahora que nadie nos ve, buscamos como se chama o día antes do Nadal. Dúas preguntiñas máis aparte desta e témolo un acerto máis e a videoconsola é túa. Pois veña, imos por todas. 3, 2, 1... Tempo! Non é correcto. Polycan. Que nome recibe en España o gato laranxa inimigo de Polycan? Paso. Non é correcto. Típico. Que peixe é típico da Noiteboa galega? Dime un peixe, o que sexa. Salmón. Non é correcto. Nadal. Como se chama o día antes do Nadal? Noiteboa. É correcto. Polycan. Que nome recibe en España o gato laranxa inimigo de Polycan? Naranxa. Non é correcto. Típico. Que peixe é típico da Noiteboa galega? Dime un peixe. Troita. Non é correcta a troita, pero o importante. 3 preguntas certaches, así que sabes o que levas. A videoconsola. Efectivamente, para Ames, que vai canda Vera, esa videoconsola. Parabéns, amiga Vera. E agora que non che pese a presión. Quedou no seu bacallao, que é típico da Noiteboa, bacallá con coliflor, normalmente adoítase tomar. E logo, ese inimigo de Polycan é perico. Eran as dúas respostas que nos faltaban. Inda así, conseguimos as 3 que nos daban acceso a esa consola, así que máis que merecido o premio. Aí a tes, esa consola é túa, goza de la Vera. E non perdas, Coida vender a corte de aquí dos amigos Atrápame. Foi un placer, Vera. Vémonos noutra e os da casa. Xa sabedes, mañá máis Atrápame. Aquí seguimos. Vémonos. Ata a festa. Moi ben. Sufriches moito.